Nuria Vil e vouvos compartir hoxe un inédito de valor incalculábel que este ano formou parte do espectáculo Indóciles que creamos en conxunto Vero Rilo, Mónica Denute e máis eu, un espectáculo multidisciplinar en homenaxe a Luisa Villalta. Se nos vedes en directo, pois este poema vai cun acompañamento musical, con varias cousiñas máis, e hoxe, pois como ides escoitar, é co acompañamento do fiel móvil, así que pois aquí vos vai o Indóciles. Viredes limparme a tumba. De corpo invisíbel e nome caído, pasaredes polo lugar onde eu repouse pra enviarme unha húmida mensaxe de vida e furia necesarias. Coas cerdas da vasoira azul eléctrico que atoparedes nalgún nicho lindante, levantaredes da argamasa os anos do esquecemento, da lousa institucional, da mugre que baleirará de contidos a escasa obra escrita que eu vos deixe pra posteridade. Velaí, o legado das que non seremos nais dunha estirpe. Velaí a violencia dun silencio que nos acompaña xa en vida. Podo tutearte, Luisa. Segundo o que me contan de ti, penso que non che importaría. Di o inédito manifesto das indóciles da Ceja que ti contaches con intención, coa intención de colaborar na reconstrución da palabra rebelde. Velaquí, estes versos indóciles pra ti, Luisa Villalta. Que igual podes responderme, agora que o acadaches. Haberá oco no panteón ilustre da memoria pras que enxergamos o esquelete da xirafa no aire moldeado. Déixame que tire do cliché de que na poesía oral non temos recursos estéticos e que reformule a pregunta para que se me entenda con claridade. Podo dicirme eu poeta, despois de arruinarme a pouco próspera e escasa carreira universitaria para facer globoflexia en bodas? Teremos oco no panteón ilustre do recordo, as que non fixemos méritos, as que aprendemos a debuxar a pulso as manchas do tigre sobre as frontes suadas, as que escribimos de memoria nos corredores detrás das barras, vixiando colchonetas por 5 euros a hora e soubemos manter a atención das crianzas nas horas lonjas das sobremesas das bodas. Nunca che me gustaron os textos con interrogantes, sempre me pareceron soberbios. Pero aquí, neste poema, neste verso, neste escenario, nesta biblioteca, pra soberbia eu, que sempre me bruou nas tripas a fame do coñecemento. Pregúntome se pode sobrevivir a poeta á renuncia da academia, á ausencia de premios, a unha denuncia deitada no arquivo universitario que aínda latexa nas extremidades e impide o movemento libre do corpo ancorado na memoria do deserto. Pode a poesía sobrevivir ao fastío longo, ao pulo suicida? Pode o poema sobreporse á súa propia branquitude, a unha cota mensual de traballo autónomo? Creo que é cedo demais nestes versos para mencionar o xenocidio palestino. Mellor confírmamo ti, Villalta, agardo uns cantos versos. Ti, que sabes do couto á liberdade, do silencio, da banalización, das estratexias para neutralizar o discurso ético e literario das mulleres. Houbo un filósofo hai tempo que asegurou que escribir un poema despois de Auschwitz sería unha barbaridade. Que a poesía non debera existir despois dun xenocidio, e xa me fodería a min discutir a unha persoa moitísimo máis talentosa, sabia e traballada do que eu serei na miña vida, pero antes ou despois de que xenocidio detemo a creatividade. A ninguén extrañou que a poesía sobrevivise o 12 de outubro de 1492. Vi una sierpe, la cual matamos, y traigo el cuero a vuestras altezas. 500 anos de historia silenciada, que omiten a crueldade contra os pobos indíxenas. Comezo a necesitar de algunhas respostas, Luisa, son unha persoa paciente, pero co ánimo lixeiramente consumido. Empezo a necesitar de algunhas certezas. Pensas que estou a desperdiciar o meu talento con esta actitude escénica sempre, certamente a defensiva? Atérrame a posibilidade violenta do silencio dunha pasividade fraguada lentamente, formigón armado, en concreto, que me confirme cómplice. De verdade, agora mesmo é complicado poñer boa cara. Xúroche que teño outros poemas luminosos, versos completos dedicados a reconstruirme. Hai unhas semanas, escribín este hai unhas semanas cando comecei co texto, así que a día de hoxe, hai máis dun ano, a escritora palestina Heba Abu Nada escribiu o seu derradeiro poema. Derradeiro quere dicir que despois foi asasinada. Dicía algo así como: a noite na cidade é escura, excepto polo brillo dos misís. Silenciosa, excepto polo son do bombardeo. Aterradora, excepto pola promesa tranquilizadora da oración. Negra, excepto pola luz dos mártires. Queda mellor no poema dicir morta que asasinada. que escribiu Nieves Neira nuns versos. Confirmarías, Villalta, queda mellor no poema, na prensa, no algoritmo, dicir mortas que asasinadas, dicirnos cansos, inocentes, descoidados e non brancos europeos privilexiados. É importante non atacarvos para que empaticedes co horror. Así que imos deixalo en que neste verso, neste poema, eu falo de min, non falo de vos. Dime, Luisa, é excesivo mencionar varias violencias nun só poema? O xenocidio do Congo, Altri na ría, os desastres ecolóxicos, os pellets nas costas, a violencia policial, o racismo institucional, o afogo burocrático e administrativo, a violencia diaria, a transfobia, a misoxinia. Pensaredes que quero chamar a atención ao recitarvos este poema de memoria, cando o fajo de memoria. Será un poema cutre polo aséptico, efectista pola necesidade de facer que o público empatice. Súmolle palabras que dificulten a comprensión de quen escoita para reafirmar a miña calidade literaria. Ti, que reconstruiches en verbas o recordo dunha cidade xa inexistente, agasállasnos a xeografía curiosa, a partitura sempre inconclusa do teu desexo voraz de coñecemento e de coherencia. Desculpa as presas, Luisa. A min sempre che me gustou coller atallos, roubar nas tendas e copiar nos exames. Insisto, podo tutearte, Luisa. Segundo o que me contaron de ti, fixen a idea de que non che importaría. Sabes, non entendo algúns dos libros que deixaches e tampouco fixen o esforzo. Os meus ensaios, as miñas columnas, permanecen en discos duros, inéditos. É complicado forxar a imaxe da enfant terrible da poesía e da perfecta académica á vez. Supoño que o primeiro camiño escolleu por min e eu fun tras del, guiadiña como son de mans abertas ao desastre, sen medir as consecuencias. Supoño que non has de creerme, pero aquela tigritude da que ti falabas, a ese tigre, eu supoño que xa non está no poema, que se divide entre o tractor Barreiros de Olga Novo e a cicatriz quente dunha mastectomía dobre. A tigritude Luisa salta, rexeita binarismo e a quietude, a tigritude transfórmase, a tigritude está nesta linguaxe que ti perdiches, Villalta, no xénero neutro, que ten a capacidade de traspasar os mapas todos da dialectoloxía e da academia. Soubemos de ti. Un ruído e sempre unha presenza. Soubemos de ti nomear calquera tentativa da palabra. Unha escuridade compartida estoura e descobre a podremia a encher as rúas da cidade nunha fealdade de vida no galiñeiro e de somier as portas da cancela. Aquí, tes que saber, somos das que nos sobran os fechos, sexan ou non de material reciclado. Soubemos de ti nomearnos indóciles, adolescentes eternas e pacientes, aprendidas na desobediencia e na memoria das que camiñan a cidade, subidas en tacóns altos e tamén en tenis baixos, desde a franxa costeira de Beiramar en Vigo até o bulevar Papagaio de Ruído na Coruña. Sabemos do recordo das mortas que está para alimentar o das vivas, e sabemos que agora en nós a tigritude salta na fraxilidade compartida e curiosa. Na mansedume violenta, nós agardamos indóciles, aquí, en permanente alerta, no verso de Silvia Penas, bailamos, somos a pejada aquela que non dixo, a pejada que soia se puxo o seu nome, como diría María Mariño. O día en que veñades limparme a tumba, eu teño a certeza de que alguén terá que facelo, de corpo invisíbel e nome caído. Recordádeme que, pese a todo, eu ofrecín este corpo feble e amable á dureza de cada poema.